El senador del BNG recalcó hoy que los presupuestos presentados por el Gobierno son continuistas y engañosos, ya que no ofrecen proyectos nuevos ni dan garantías de poder ser ejecutados, sobre todo en la línea del AVE entre Ourense y Lubián. Nós consideramos que é materialmente imposible, dada a situación na que se atopan neste momento os proxectos de obra dese treito, que se poidan materializar ao 100%. Lembrade que tan só hai dous proxectos rematados nese treito de obra e o resto dos treitos non ten aínda os proxectos de obra feitos. Xosé Manuel Pérez Bouza también destacó algunas de las carencias de los presupuestos en proyectos claves para la provincia. Unhos orzamentos engañosos porque outras partidas que si poderían asumir unha cantidad de recursos máis alta, como é a circunvalación norte, como é o acceso ao polígono medioambiental de Carballeda de Avia, o Museo Provincial, a autovía Lugo-Ourense, o Castelo de Monterrei, a autovía A76 de Ponferrada a Ourense, a recuperación das Pizarreiras, o AVE Ourense-Vigo, todos eses proxectos que sí que podían asumir máis inversión, consígnanselle partidas insuficientes, en algún caso ridículas. El representante nacionalista recalcó que hoy por hoy el BNG no apoyaría los presupuestos, aunque se mantienen abiertos a una negociación.